Que tal, saúdo moi boa noite, benvidos a Vía V, mércores 26 de xuño. Francisco Jorquera, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Parlamento Galego, moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, moitos asuntos de actualidade para falar con vostede. Onte visitaba Vía V o delegado do goberno, co que vostede últimamente non se entende moi ben. Que pasa con Samuel Juárez? Pues creo que é evidente que se está extralimitando nas súas funcións como delegado de goberno e está utilizando a responsabilidade tan importante que ten, ser delegado do goberno do Estado en Galiza, para iniciar campañas de difamación de organizacións políticas democráticas e cunha trayectoria ademais inequívocamente democrática como Bloque Nacionalista Galego, en virtude dos intereses partidistas do Partido Popular, lanzando auténticas calumnias, auténticas infamias, e iso creo que é dunha gravedade total e absoluta. Nun país cunha cultura democrática mínimamente asentada, o que está pasando tería provocado nestes momentos un enorme escándalo. Cree que forma parte dunha estrategia? A que responde isto que vostede califica de escandaloso, que está, facendo delegado do goberno? Pois creo que é unha estrategia ante a crecente contestación social que están provocando as políticas do Partido Popular de criminalizar o discrepante. Ademais é que é unha estrategia moi bella, moitas veces se alimentan fantasmas para, alimentando eses fantasmas, xustificar o recorte de liberdades, o recorte de dereitos, e que ademais o estamos vendo no mundo, non? Por exemplo, o escándalo que ten provocado o feito de que se saiba de que as axencias de espionaxe norteamericanas pois investigaban pouco menos, e inglesas tamén, pouco menos que os correos electrónicos, as comunicacións por internet, as comunicacións telefónicas de medio mundo, apelando a razóns de seguridade, en definitiva, vulnerar dereitos básicos das persoas, apelando a razóns de seguridade. E este señor o que está facendo é levantar infundias a respeito do Bloque Nacionalista Galego para intentar deslegitimar a contestación que hai as políticas que está practicando o Partido Popular, porque son políticas objetivamente antipopulares, políticas que prexudican a inmensa maioría da sociedade, para confundir a sociedade, pois levanta sospeita a respeito do BNG. Onte mesmo un coñecido periódico de dereitas madrileño falaba de que había informes policiais nos que se permitían o luxo nestes informes policiais de analizar as opinións e a liña política do BNG. Isto é inaudito nun Estado que se chama democrático. A min retrotraeme os tempos do franquismo, os tempos da policía política do franquismo, que era a Brigada Político-Social. Enseguida imos falar desa información que publicaba en concreto o diario El Mundo, coincidindo con ese xuízo que onte remataba na Audiencia Nacional contra 4 presuntos membros de Resistencia Galega. Imos lembrar enseguida cousas que dixo onte aquí Samuel Juárez sobre vostedes e sobre o Bloque Nacionalista Galego, pero antes de nada, coida vostede que Resistencia Galega é un grupo terrorista? Vamos ver, en primeiro lugar, eu creo que hai que ser un pouco prudentes cando precisamente está vendo ese xuízo, e non hai aínda sentenza, e polo tanto está sin probar a existencia dese grupo e está sin probar se é calificável de terrorismo as prácticas dese grupo. Eu, en calquer caso, non eludo pronunciarme. O Bloque Nacionalista Galego sempre estivo en contra do terrorismo, está en contra do terrorismo, sempre estará en contra do terrorismo. Eu creo que non todas as formas de violencia son calificables de terrorismo, por moito de que tamén as critique e tamén as critique o Bloque Nacionalista Galego. Para que exista terrorismo, ten que haber unha práctica sistemática, ten que haber unha estrategia perfectamente diseñada que busque crear un estado de alarma social para desestabilizar unha situación política e conseguir uns determinados fins políticos. Creo, por moito que critique todas as formas de violencia, que afortunadamente en Galiza non estamos nese estadio, o que sí creo, por desgracia, é que hai quen está interesado en crear unha falsa alarma social sobre esta cuestión, pois para levantar fantasmas e xustificar políticas de recortes de liberdades. Claro, pero que eles precisamente o que sostén o delegado do goberno é que Resistencia Galega responde a ese modelo, que tería incluso, falan de membros legais, seguindo un pouco a terminoloxía que se acuñou en Euskadi, que teñen membros legais, que teñen membros ilegais, que teñen un sistema de recadación de cartos, que teñen un sistema de captación de militantes. Vostede é coñecedor de que poda existir esta estrutura en Galicia? Eu, desde logo, descoñezo.
o que sei é que a este grupo se lle imputan unha serie de accións que o Bloque Nacionalista Galego en todo momento condeou. Pero unha estrategia, unha estrutura desas características, desde logo eu non son en absoluto coñecedor, pero aparte nin eu nin o BNG ten as ferramentas para investigar e determinar se realmente esa estrutura existe ou non. O que si observo, insisto, é unha estrategia moi clara por parte do Partido Popular de crear unha alarma social total e absolutamente injustificada para desviar o centro de atención dos verdadeiros problemas do país. En Galiza non existe a percepción social de que en Galiza exista un problema de terrorismo. O que máis lle preocupa hoxe en día os galegos e as galegas son outro tipo de problemas, as consecuencias da crise económica, o paro, o desmantelamento dos servizos públicos. Creo que é evidente que por parte do Partido Popular se está articulando unha estrategia para levantar cortinas de fume que eviten que a atención este fixada nos verdadeiros problemas que afectan a sociedade galega. Por demais, é que unha estrategia, perdón por ser tan longo, que arrancase desde aí moito tempo. Eu quedeime, por exemplo, patidifuso, cando vin unha información, un informativo da Televisión de Galicia, onde se informaba, e digo isto entre aspas, de que o Bloque Nacionalista Galego estaba tendo contactos con Herri Batasuna. Oigan, mire, Herri Batasuna non existe desde hai 20 anos. Esa organización política non existe. E a Televisión de Galicia presuntamente informa de que o BNG, para meter medo, para confundir, está tendo contactos cunha organización que non existe desde hai 20 anos. Hai unha estrategia evidentemente diseñada. Pero en que época foi esta? Coincidindo ca visita de representantes de Sortu, por exemplo, por entender un pouco por onde iba? Imagino que sería unha intención total e absolutamente, unha confusión totalmente intencionada, o feito de confundir Sortu con Herri Batasuna. Herri Batasuna é unha organización disolta, unha organización declarada ilegal. Sortu, unha organización declarada legal polo Tribunal Constitucional do Estado Español. E a min hai cousas que realmente me sorprenden, porque me sorprenden moitísimo, non? Porque é certo que o BNG hai moitísimos anos, habería que retrotraerse a principios dos anos 80, se achoveu, tiña relacións con Herri Batasuna. E rompeu esas relacións pola estrategia de Herri Batasuna de non desmarcarse de ETA, porque o Bloque Nacionalista Galego sempre defendeu vías pacíficas, vías democráticas para conseguir os fins políticos lexítimos polos que loita e polos que traballa. Afortunadamente, despois de moitos anos, a esquerda berchale deu o paso que todos lle demandábamos, non? Porque eu levo escoitando durante moito tempo que en política todas as ideas son lexítimas, todas as ideas se poden defender se por vías democráticas e pacíficas. Afortunadamente, a esquerda abertzale deu o paso que lle demandábamos hai moitos anos. Rompe os seus vínculos coa violencia e aposta por vías democráticas e pacíficas. Esa situación fai que o BNG normalice o diálogo que a esquerda abertzale, dado que está seguindo os pasos polos que sempre abogou o BNG. E agora se lanza unha campaña onde di que o BNG é o que se está batasunizando. Eu creo que é evidente unha estrategia de crear cortinas de fume, de alimentar fantasmas, insisto, para confundir a sociedade e para justificar logo o recorte de liberdades. Pois se lle parecemos lembrar algunhas das cousas concretas que onte dixo aquí Samuel Juárez sobre o que está acontecendo con este asunto. Imos escoitalo. Pois que me preocupaba ciertas actitudes en algunos nos partidos nacionalistas gallegos, ¿no? Concretamente en el Bloque y en la coalición AGE, respecto de este fenómeno, porque pues, me gustaría ver una condena más clara de resistencia galega, ¿no? Y yo lo que el reto al Bloque Nacionalista Gallego es que, a que me diga cómo se califica a unos señores organizados que colocan bombas, ¿eh? Y que revientan sedes de partidos, empresas, etcétera, etcétera. ¿Cómo los califican? Si no son terroristas, ¿qué son? Yo creo que pedir mi reprobación, porque les digo que me gustaría que fueran un poco más claros a la hora de condenar el terrorismo de resistencia galega, pues es sorprendente, ¿no? Porque yo creo que el delegado del gobierno debe preocuparse por esas cosas, ¿no? Y lo debe decir, y además lo he dicho de una forma que creo que ha sido bastante pues, comedida, ¿no? No me he metido con nadie en concreto. Al día siguiente me insultaron, eso sí, con calificativos muy graves.
Bueno, él lanza un reto concreto, que califiquen dentro del Bloque Nacionalista Galego cómo se chama poner bombas en sedes de partidos, como aconteceu efectivamente hai un tempo aquí. ¿Cómo se chama eso? O Bloque Nacionalista Galego sempre condenou esas accións. Que eu non llevo a pedir o señor Samuel Juárez que xure que non é un violador, porque teño que presumir que non o é. E o Bloque Nacionalista Galego sempre condenou esas actuacións. E ademais, esas manifestacións as fai o señor Juárez no contexto dunha entrevista donde empeza a atacarme a min por ter participado nun acto cívico de resistencia pacífica para evitar que se cometese un desafiuzamento na cidade da Coruña, ¿sí?, que deixase a unha anciana na rúa, e logo intenta establecer unha conexión nesa participación miña e do BNG nese acto cívico cunha presunta posición tibia do BNG a respeito do terrorismo. Pero vencellas dúas cousas, vostede, o sea, él cree que él vencellas dúas cousas. Vencellabas claramente nesa entrevista, e iso que me parece total e absolutamente indignante, e creo que é ilustrativo de cale a intención de fondo, deslexitimar toda a contestación social ás políticas do Partido Popular e ás movilizacións na rúa, alimentando o fantasma do terrorismo. E o BNG, insisto, o BNG está en contra de calquer forma de violencia, pero que non pode pretender o señor Juárez é que asumamos o argumentario do Partido Popular, porque non suscribimos o argumentario do Partido Popular, nin suscribimos a estrategia do Partido Popular, nin como quere tratar este problema o Partido Popular. El día en estas declaracións que acabamos de escoitar, que lle adicaron insultos graves que non me concretou, e pregunteille cales eran eses insultos e non me dixo cales eran. Supoño que se refería a esa decisión de chamarlle corrupto, como si que lle chamaron. Por que creen que un corrupto? Non, chamei yo eu, sí, a través dun comentario de Twitter, porque eu nunca eludo dar a cara, pero tamén aclarei que cando falaba de corrupto non me refería a que eu tivese a sospeita de que o señor Samuel Juárez se enriquece ilícitamente, de que poña o cazo. A corrupción no dicionario ten moitas acepcións, e unha forma de corrupción é cambiar a natureza das cousas, é ter unha alta responsabilidade, como é ser delegado do goberno central en Galiza, e utilizar esa responsabilidade para lanzar insidias, calumnias contra forzas políticas democráticas, simplemente porque defenden posicións políticas distintas das que defende o señor Samuel Juárez. Eso tamén, desde o meu punto de vista, é unha forma de corrupción, e así o manteño. Reprobación, supoño que será no vindeiro período de sesións, porque o Parlamento está a piques de rematar, así o manifestaron, que teñen a pretensión de levar o Parlamento a reprobación de Samuel Juárez. Por que? Que pretenden conseguir? Cree que tería que dimitir Samuel Juárez? Creo que o goberno central, si conserva algo dunha actitude mínimamente democrático, que teña que facer é cesalo. Acabo de aportar un dato publicado por un periódico madrileño, de que as autoridades gobernativas están dando instruccións á policía para que emitan informes no que xulgan a opinión e a liña política de organizacións políticas legais e democráticas. E que iso é inaudito nun Estado democrático. Iso é unha regresión aos tempos do franquismo, e iso debía de ser xa motivo de cese fulminante. Ustedes sabían, teñan coñecemento, que como efectivamente publica ese diario, de que existen informes policiais nos que se fala da modificación, creo que decía exactamente, do eixo da liña política do Bloque Nacionalista Galego. Teñen alguna sensación de que están sendo vixiados, digamos, pola policía? Pois eu desconhecía total e absolutamente a existencia deses informes policiais, e onte cando leín esa información é que me quedei ca boca aberta. ¿Van a pedir algún tipo de explicación con respecto a isto? Por suposto que imos estudiar a presentación de iniciativas ao respecto, e incluso de iniciativas non son no ámbito político, porque entendemos que é un tema de extremada gravedade. Hai uns días, unha concelleira de Ourense do Bloque Nacionalista Galega apoiaba a excarcelación de Arnaldo Otegi. Non sei en que posición está vostede. Pois mire, eu teño leído multitude de artigos de constitucionalistas, de persoas afins ao Partido Popular, ao Partido Socialista, nas que opinaban que nestes momentos non había ninguna razón para que Arnaldo Otegi estivese en prisión, e que, ademais, perpetuar esa situación, o único que facía era dificultar a consolidación de algo que todos os demócratas levamos moitos anos desexando, que o fin da violencia en Euskadi, que en Euskadi todas as ideas se expresen por vías estritamente democráticas e pacíficas. Hoxe mesmo no Parlamento vostede falou de algúns destes asuntos. Imos nunha sesión longa, me consta que leva moitas horas na Cámara Legislativa Galega, pero imos lembrar algunhas das frases que Francisco Jorquera pronunciou hoxe en sede parlamentar.
o señor Juárez intenta meter medo a sociedade cosendo a multas os cidadáns que loitan na rúa contra súas inxustizas e inventando fantasmas para criminalizar a forzas políticas democráticas e a movimentos sociais. Non é manipulación que tilde de bárbaros a cidadáns por impedir pacíficamente na rúa que un ancia ficase na rúa. Non é manipulación que pretenda vencellar ese acto cívico co terrorismo para criminalizar a forzas políticas de inequívoca trayectoria democrática. Parécelle normal que no seu perfil público de Facebook esté agregado a un grupo que se denomina por la supresión de autonomía catalana. En realidad, o único que fai o señor, Silencio, por favor. O único que fai o señor Juárez é desvelar as intencións do Goberno Central, que nos presenta agora como, como reforma das administracións un paso máis na súa deriva centralista. Cando que hai que suprimir, se se quere modernizar as administracións, son os delegados de Goberno. Bueno, desta proposta falaremos enseguida, desa proposta de que desaparezan as delegacións do Goberno, porque tamén dixo hai uns días que propuña que desaparecera, por exemplo, a autonomía de Madrid nese proceso de recentralización que vostedes ven nesa proposta de Mariano Rajoy do Goberno Central. Pero decía vostede que o Partido Popular pretende meter medo á sociedade. Como? Pues por poñer un exemplo, aí nesa intervención parlamentar aludía que se está cosendo a multas os cidadáns que contestan na rúa as injustizas. Eso está pasando con todo. ¿Teñen datos de cantas multas? Porque supuesto, non fun capaz, que me hiciera cantas. Non se pusieron en contacto multitude de plataformas de afectados polas preferentes para advertirnos que moitísimas persoas estafadas por este producto e que participaron en distintas protestas, en distintas movilizacións, están recibindo ahora a comunicación de apertura de expedientes gubernativos. Se me permite, pois ya non sei estas persoas o que lles falta pois para non estoupar, e non desexo que estoupen, enténdame, non? Pero persoas que foron total e absolutamente estafadas, as que ainda por riba se lles impón agora unha quita para que se recapitalice co seu dinheiro, a entidade que os estafou e ainda por riba por protestar, pois os están cosendo a multas, como están cosendo a multas a persoas que pertencen aos movimentos que loitan contra os desafiuzamentos, como están cosendo a multas a sindicalistas, está vendo unha auténtica espiral escalada neste sentido. Bueno, falábamos desa protesta na que Francisco Jorquera participou para tratar de impedir o desafiuzamento de Aurelia Rey. Imos chamarle a esta muller polo seu nome, porque a coñecemos todas. Tamén lle preguntamos onte a Samuel Juárez sobre este partido. Decía esto de vostede, de Francisco Jorquera. Al señor Jorquera y a los demás, a los otros, en total 8 personas, pues no se les abrió un expediente por tratar de impedir un desahucio. Se les abrió un expediente por montar altercados en la vía pública y por tratar de romper repetidas veces un cordón policial que estaba allí para proteger una comisión judicial. El señor Jorquera no tiene impunidad. Lógicamente, como cualquier otro ciudadano, determinadas personas pues creían que por ser diputados o por ser concejales, pues no nos íbamos a atrever a abrir un expediente. Eso es así de sencillo. La policía en sus denuncias lo que nos dice es que una de las personas que estaba allí al frente de aquel grupo y que dirigía el grupo y que instigaba y que daba de alguna forma la pauta al grupo, pues era este señor. Y bueno, pues como tal figura la denuncia y como tal se instruye el expediente. Le recuerdo al señor Jorquera que, bueno, a pesar de que la comparación con Gandhi y con algunos o con Martin Luther King me parece un poquito exagerada, le recuerdo que la experiencia civil conlleva aceptar las consecuencias de las acciones que uno practica. Es decir, que la auténtica desobediencia civil aceptaría esa sanción como consecuencia de su acción, como una consecuencia lógica, y no empezaré a insultar a quien tiene pues el deber, en este caso, de instruir el expediente, que es el de al gobierno. Samuel Juárez di que vostede era o cabecilla desa protesta e que así consta nos informes da policía, nas denuncias da policía. Gostaría, en primeiro lugar, facer algunha puntualización a respecto do manifestado polo señor Samuel Juárez. Eu nunca me considerei impune, ni nunca apelei a inmunidade parlamentar para eludir o pago desa multa, en absoluto. A mí simplemente o que me sorprende é que non presentase denuncia ante xulgado.
Porque eu quero lembrar que a raíz destes feitos, que foron uns feitos, efectivamente, de desobediencia civil, de resistencia pacífica, e asumo as consecuencias que se deriva disso, pois se abriron dirixencias judiciais contra tres persoas que participaron. Que non era ninguna desas tres persoas, era vostede. Entre elas eu non estaba, co cal puxen en coñecemento da xustiza que eu tamén participaba, que eu participei na mesma medida que o resto dos cidadáns ali presentes para evitar que se perpetrase esa xustiza, para que a xustiza determinase se consideraba que había algún feito delictivo e, polo tanto, que me citase se así o estimaba pertinente. Polo tanto, isto creo que é a principal demostración que en ningún momento eludín as consecuencias da miña participación nese acto de protesta pacífica. O sorprendente é que a resposta que se dá desde os ámbitos judiciais é que non cabe actuacións contra min, dado que non hai ningunha denuncia policial e non son citado no informe policial, e, en cambio, agora, por outra vía, vía administrativa, vías da bella época, das multas gubernativas, se modifica o informe policial e, de non haber denuncia, resulta que agora até son o cabecilla. Claro, nun ámbito onde non teño a posibilidad de defenderme, porque a mí me gustaría que me citase a xustiza para eu defender o que fixen ante un xuiz. Pero creo que este tipo de comportamentos revelan a que xoga o señor Samuel Juárez. Tivo acceso vostede a eses informes policiais, a esas denuncias que el di, non, que constata cosas, que era o cabecilla vostede? Nas alegacións o que pedimos é ter acceso. Ter acceso aos informes policiais, ter acceso ás presuntas probas e poder aportarnos. E digo nos, porque este foi un acto solidario de cidadáns e todos participamos na mesma medida e, polo tanto, as alegacións que presentamos en boa medida son comuns, poder tamén aportarnos testemunhas e aportar probas que desmontan algunhas das imputacións que nos fai o señor Samuel Juárez. Por curiosidade, é a primeira vez que recibo un expediente de sanción destas características por participar nun acto semellante a este, de non, resistencia, non, digamos? Non, pero teria que retrotraerme aos tempos da transición política, que acontece que cada vez estes tempos se parecen máis aos tempos, chamémoslle, do tardo franquismo. Por desgraza, cada vez se parecen máis. Bueno, mudando un pouco de asunto, temos a sensación de que nos últimos tempos o Bloque Nacionalista Galego está verbalizando dun xeito moito máis específico, moito máis expreso, a súa vocación soberanista. É así ou é unha sensación? Vamos a ver, en parte é certo, pero eso non é froito de ninguna radicalización, como di o señor Samuel Juárez. Eu quero lembrar que ser nacionalista significa ter como aspiración última, pois no caso do nacionalismo galego, que o povo galego sexa soberano, que teña capacidade plena de decidir sobre os seus propios asuntos e establecer libremente e en términos de igualdade a relación cos outros povos. Pero que isto é así desde a fundación das Irmandades da Fala. Que acontece? Que o que é certo é que no Estado español había un modelo político consolidado que facía pois que o BNG, como todas as forzas políticas, adecuasen a súa política a esa situación, un modelo político consolidado, e, polo tanto, sin que nunca renunciásemos ao obxectivo da soberanía, pois era un obxectivo, por así decirlo, a moi longo prazo. E agora estamos vivindo unha circunstancia política totalmente distinta. Creo que hai moitos datos que revelan que estamos entrando nunha nova transición, que o modelo de Estado que naceu desa transición está claramente en crise. Creo que hai moitos datos que tamén demostran que está vendo unha radicalización fortísima por parte do Partido Popular, que está utilizando a crise como pretexto para impoñer un modelo social e económico moito máis inxusto, para establecer unha sociedade de ricos e pobres, que está aproveitando a crise como pretexto para recortar dereitos, para centralizar de maneira brutal o Estado, e ante un contexto onde o propio modelo está en crise, onde, por poñer un exemplo, se está suscitando debates sobre si monarquía ou república, pois, nun contexto dese tipo, é lógico que cada forza política pasa a situar no primeiro plano as propostas de modelo que pretenden. Ademais, para dar resposta, precisamente, a unha deriva total e absolutamente centralista, porque no Estado español está se producindo un proceso de centralización auténticamente brutal que, desde o noso punto de vista, ten unha clarísima intención.
Si se quiere aproveitar a crise, como se está aproveitando, para que haxe unha maior concentración da riqueza en poucas mans, unha maior concentración do poder económico en poucas mans, para facelo viable, hai que concentrar tamén o poder político. Por poñer un exemplo, o xornal Vencellado, este canle de televisión, outro día informaba dun suposto plan, xa estou de acordo, pois para deixar a Galiza sen caixas de aforro e centralizar o poder financiero no Estado español. Claro, para facer todo eso posible se necesita concentrar o poder político. E frente a ese modelo nos contrapoñemos outro modelo. Se se quere facer posible un modelo de saída a crise que teña en conta os intereses das maiorías sociais, é necesario reforzar a capacidade de decisión de cada pobo para controlar a economía e orientarla para satisfacer as necesidades das maiorías. Se queremos un modelo equilibrado tamén o territorial, se queremos que Galiza non este condenada a perder a súa base económica, a súa base productiva, a non ter futuro como sociedade, para iso é necesario reforzar o noso poder político propio. Por lo tanto, que o BNG agora, se actúe nun plano tan importante a soberanía, obedece unhas circunstancias políticas novas que son as que estou describindo. Por insistir un pouco neste asunto, nesta expresión tan evidente da aposta pola soberanía, me gustaría comentar con vostede unhas declaracións recentes de Xaver Vence, nestes momentos portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, que se manifestaba deste xeito. Hoxe, o Estado Central non aporta nada ás nacións. Aos povos que teñen vontade e capacidade para moverse sós e libres no concerto das nacións europeas e do mundo. Pola contra, ese Estado Central é hoxe unha rémora e mesmo unha ameaza. O desenlace a esa tensión non pode ser outro que a ruptura democrática das nacións en Estado. Ruptura que, moi ao noso pesar, parece que terá que ser unha ruptura unilateral ante a negación a unha saída pactada e democráticamente administrada. Ruptura unilateral. Como se ten que concretar esa ruptura unilateral? Bueno, vamos a ver, o BNG o que aspira, paso a paso, porque sabemos que cada sociedade ten os seus propios ritmos, a ir construindo unha maioría social en Galiza que faga posible en Galiza abrir un proceso constituinte que dote o pobo galego de plena capacidade de decisión sobre os seus propios asuntos, e no exercicio desa plena capacidade de decisión o pobo galego libremente pode establecer as formas de asociación con outros povos, que ademais entronca ca misión histórica que sempre tivo o nacionalismo galego desde as Irmandades da Fala, desde o Partido Galeguista, donde entendía que era fundamental que a soberanía residise en Galiza e que en exercicio desa soberanía logo a relación cos outros povos se establecese en términos realmente de cooperación e de reciprocidade. Bueno, pues creo que o que acaba de decir hai tempo. Pero que se acaba de reproducir do que di Xavier Vence entronca con ese pensamento histórico do nacionalismo galego. E cal é o horizonte temporal para que aconteza, para que se concrete este escenario do que fala Xavier Vence? Bueno, non me atrevería a poñer horizonte temporal. Creo que precisamente esta crise o que revela é a necesidade de renacionalizar políticas, de reforzar o papel que teñen os poderes públicos para controlar a economía, para que non sexa eso que se nos chama mercados os que diten o que hai que facer. Nese contexto de renacionalizar políticas, para Galiza é clave renacionalizar políticas a escala galega. Eu preguntaríame que vai ser deste país se agora corremos o risco de que se nos exclúa xa definitivamente do mercado do sector naval, se se nos está expulsando do sector leiteiro, se se nos está expulsando da pesca. E para Galiza, con un poder político propio que considere que eso é estratégico para o país e que negocie nas instancias supranacionais esas cuestións partindo da base de que para Galiza son vitais e estratégicas, eu estou convencido de que sería moito mellor que con un Estado que considere esos asuntos total e absolutamente marxinais e secundarios na súa axenda. Que acontece? Que facer eso posible require de articular unha maioría social. Bueno, e eso é un traballo lento, pero vai ser un traballo constante, porque creemos, sinceramente, que nunca, como nos tempos de hoxe,
a defensa da soberanía estivo tan vinculada a defensa da democracia e a defensa dun modelo social distinto ao modelo social que nos pretenden impoñer. Bueno, falábamos dese plan de reforma da administración local, avanzado, esbozado polo Goberno Central hai uns días, e falábamos tamén desa reacción súa esta fin de semana, creo que foi, na que acaba dicindo que, quizáis, se cais, o que tiña que desaparecer era a Autonomía de Madrid, unha das beneficiarias desa famosa fórmula de café para todos que na transición se aplicou e que creou o actual estado das autonomías. Sí. Ten que desaparecer a Comunidade Autónoma de Madrid? Pois eu creo que un debate cando menos a abrir. Pero digo, pero aclaro por que dicen iso. Porque o problema do Partido Popular é que xoga coa desmemoria, non? Porque agora eu vexo moitos argumentos desde ámbitos do Partido Popular e afins para xustificar esta ofensiva centralista que fala de que insostible ter un modelo de Estado con 17 valedores do povo, con 17 consellos de contas. Entón, nese sentido, eu quero lembrar que o modelo café para todos, o modelo que houvese, de que houvese 17 comunidades autónomas, foi un modelo pactado polo Partido Popular e o Partido Socialista. O Partido Popular enchese a boca continuamente falando da Constitución, e calquera que lea a Constitución pode ver como a resultante podería ser que tivesen unha profundísima autonomía política Euskadi, Cataluña e Galiza, as nacións históricas que existen no Estado español, e nada máis, e nada máis. O modelo de café para todos foi o modelo que pactaron no seu momento o Partido Popular e o Partido Socialista precisamente para enmascarar a realidade de base que existe no Estado español e que existen distintas nacións, que existe unha nación galega que ten un idioma e unha cultura propia, que ten unha historia propia, para equiparar realidades total e absolutamente distintas, dando ya todas o mesmo tratamento. Cando, por poñer un exemplo, no Reino Unido, eu creo que a ninguén se lle ocurriría, e isto non significa defender privilexios, sino que non hai nada máis inxusto que tratar da mesma maneira situacións distintas, a ninguén se lle ocurriría defender a mesma solución política para Escocia ou para o País de Gales e para o Lancashire. Porque o Lancashire era unha rexión de Inglaterra, Escocia e País de Gales, inda que formen parte deses estados ou nacións distintas. Pois o modelo de café para todos foi imposto precisamente para encubrir o carácter plurinacional do Estado polo Partido Popular e o Partido Socialista. E os mesmos que crearon ese problema utilizan agora eses argumentos para recortar dereitos a Galiza, Euskadi e Cataluña. Non, pois miren, reconsideren ese modelo e, polo tanto, se consideran que hai que suprimir a Autonomía de Madrid, suprímana. Pero en Galiza non utilicen eso de coartada para recortar dereitos. Eso era o que pretendía decir. Pero que autonomías coida vostede que non teñen sentido, se se me permite a expresión? Non, vamos a ver, eu o que non vou facer é ser tan irrespetuoso de decirlle aos extremeños, aos andaluces, aos castelano-leoneses se queren ter autonomía ou non. En absoluto pretendía decir iso. Simplemente salientar que os argumentos que está utilizando o Partido Popular pretenden fundamentarse en cuestións que foron eles as que as impuxeron. Que foron eles as que impuxeron. E dado que citei o exemplo da Autonomía de Madrid, vamos a ver, Estados Unidos é un estado federal, non existe o estado de Washington, o mellor dito, existe o estado de Washington, pero non ten nada que ver coa capital, é un estado situado no noroeste de Estados Unidos, onde a cidade máis importante é Seattle. A capital é o distrito de Columbia, que é un distrito federal, non é un estado integrado nesa federación. E iso acontece en prácticamente todos os estados complexos do mundo. A capital non ten a condición dun estado máis, ou neste caso dunha comunidade autónoma máis. É unha construción total e absolutamente artificiosa. A mí no que me chama, desde logo, moitísimo a atención, é ver como moitas veces son as figuras máis significativas do Partido Popular de Madrid, comenzando pola señora Esperanza Aguirre, as que arremeten contra a autonomía galega, contra a autonomía vasca, contra a autonomía catalana, cando o primeiro que tiñan que facer é cuestionar a existencia da Comunidade Autónoma de Madrid, que, ademais, curiosamente, é a máis despilfarradora. Bueno, nos últimos tempos, como todos sabemos, o nacionalismo galego sufriu un proceso de diversificación, digamos. E hai uns meses, unhas semanas, víamos unha imaxe no Parlamento galego moi simbólica, polo menos aparentemente en canto a imaxe, que foi un abrazo. Un abrazo que queríamos lembrar con vostede. Silencio. Silencio, pero...
Un abrazo en un contexto, efectivamente, fue en ese debate sobre las famosísimas fotos de Feijóo con Marcial Dorado. Falaremos enseguida de eso, pero también da reacción de una compañera suya, de Montse Prado, que estaba detrás y que asistió en directo a ese abrazo. ¿Qué le pasaba a Montse Prado con ese gesto? Bueno, eso habría que explicar, preguntar yo a Montse Prado. Pero seguro que te he enfadado entre vos. Pero vamos a ver, creo que lo que no le gustó es que Beiras, con respeto a indignación que pueda sentir Beiras en un momento determinado y los gestos que queira hacer, ¿no? Pero que lo hiciera en un momento no que estaba interviniendo eu y además no fue la primera vez que eso ocurrió. Pero vamos, en cualquier caso, creo que no pasa de la categoría de anécdota, vamos. Bueno, pero salientas muchas veces, ya saben cómo somos los jornalistas que fijámonos moito nas anécdotas, pero ¿no lle parece un momento oportuno por parte de Beiras para ese gesto? No me refería a xesto do abrazo. Ah, vale. Eu estou disposto a abrazarme con Beiras as veces que faga falla. Non me refería ao feito do abrazo, sino ao feito de interrumpir o debate que estaba tendo con Feijóo acudindo ao escaño de Feijóo. Insisto, respetarei sempre os xestos de Beiras, pero quizás sería máis lógico que aproveitase un momento no que estaba intervindo Yolanda, que quien formula las preguntas por su grupo parlamentar. Uh-huh. Bueno, y eso creo que hubo algunas personas do meu grupo parlamentar que non les gustó, pero vamos, insisto que creo que é unha anécdota menor, non ten máis relevancia. Hai algunha posibilidade de que esa anécdota, ese xesto anecdótico, efectivamente, acontecido hai un tempo xa, se convirta en algo máis? Teñen a esperanza aínda de que ese matrimonio volva a funcionar? Pois o tempo dirá. O Bloque Nacionalista Galego manifestou a Nova e manifestou o resto das organizacións nacionalistas que existen en Galiza a súa disposición a ter un diálogo fluido, a ter un diálogo franco e, en virtude dese diálogo, explorar os ámbitos de posible cooperación. Eu creo que en política non hai que precipitar etapas. O importante sería, se dese diálogo concluímos a necesidade de dar respostas comuns a problemas comuns, construir unha unidade de acción na resposta a eses problemas, e se esa unidade de acción se acaba consolidando, se acaba ampliando a novos campos, pois será no futuro cando habería que estudiar outras fórmulas posibles de cooperación. Pero creo que precipitarse, pois non sería boa conselleira neste caso. Están mellor os seus relacións con a Nova e con ese entorno que despois da famosa Asamblea de Amio? Bueno, vamos a ver, eu creo que o Bloque Nacionalista Galego fixo un esforzo de madurez. Nos consideramos e seguimos considerando que o paso que deron as persoas que abandonaron o BNG é un paso equivocado, pero ante unha nova realidade donde dentro do campo do nacionalismo, aparte do BNG, existen outras organizacións nacionalistas, creo que o BNG sería inmaduro Si ante esa realidade non procurase ter unha relación total e absolutamente normalizada, un diálogo fluido e ter a plena disposición a que froito dese diálogo se podan explorar ámbitos de colaboración. E esa é a atitude na que está o Bloque Nacionalista Galego, ademais en aplicación dos acordos que tomou o conxunto da nosa militancia na última Asamblea Nacional, onde se apostou por esa línea. Contemplan a posibilidade de confluir as eleccións europeas que son as seguintes que tocan con a Nova? Bueno, é unha posibilidade, pero insisto, creo que a día de hoxe... Hai conversas neste sentido? Ainda de hoxe, a día de hoxe sería moi prematuro pola miña parte facer un vaticinio. O Bloque Nacionalista Galego ten plena disposición a estudiar a posibilidade de promover unha candidatura galega que asegure que Galiza se exprese con voz propia no Parlamento Europeo, polo tanto, estudiando as posibilidades de confluencia co resto das organizacións políticas nacionalistas, e consideramos que, ademais, eso é perfectamente compatible con que, a súa vez, esa candidatura este integrada nunha plataforma na que participen tamén organizacións nacionalistas de outras nacións do Estado. Pero, en calquer caso, é algo que aínda hai que explorar. Pero están en conversas con a Nova por este asunto? A Nova o que nos pediu é esperar ao seu proceso asambleario para iniciar un proceso de diálogo, e agora me parece que está no proceso de repartir responsabilidades na nova coordinadora
nacional que emanou desa asamblea, polo tanto, concluindo aínda o proceso, por así decirlo, posasambleario, e unha vez que conclúe ese proceso, pois temos plena disposición a iniciar conversas, pero insisto, creo que non sería serio, pola miña banda, se apresulgar o resultado dunhas conversas que aínda non se iniciaron. Teñenlle medo a medo electoral, quero decir, a AGE? Vamos a ver, o Bloque Nacionalista Galego non se move por medos electorais, móvese pola convicción do que necesita a sociedade, que necesita Galiza nestes momentos. En ese sentido, pues, consideramos que para nas vindeiras eleccións europeas é fundamental asegurar que Galiza teña voz propia no Parlamento Europeo. Unha Europa onde se están tomando todos os días decisións que afectan a intereses vitais do noso país. E antes puxen o exemplo pois da ameaza de que os asteleiros galegos teñan que devolver os cartos froito do sistema de Taslis, puxen o exemplo do sector pesqueiro, puxen o exemplo do sector leiteiro, podería poñer máis as ameazas que se cernen sobre o sector conserveiro. Nese contexto, creemos que é fundamental que Galiza se exprese con voz propia nas institucións europeas. E esa convicción a que nos move, non medos a respecto de outras opcións políticas. O que procuramos é ser útiles á sociedade galega e responder o que nos consideramos que son as necesidades do noso país neste momento. En calquer caso, o acordo de Anova con Esquerda Unida é para vostedes, para o Bloque Nacionalista Galego, un impedimento para chegar a acordos concretos con Anova? A presenza de Esquerda Unida incomoda o Bloque Nacionalista Galego? Vamos ver, o Bloque Nacionalista Galego, o que si ten, é un campo de alianzas perfectamente definido. Consideramos que nun momento donde precisamente está en discusión o modelo de Estado, nun contexto dese tipo, nun contexto onde se está abrindo unha segunda transición no Estado español, é máis importante que nunca que o nacionalismo galego se exprese con perfil propio, con voz propia, para influir nese proceso e para evitar o risco de que Galiza perda ese tren, de que se poida dar unha situación onde o povo vasco, o povo catalán, incrementen de xeito sustancial o seu autogoverno e nos fiquemos susumidos, pois nunha situación como, se se me permite a caricatura, a de La Rioja. E iso só se garantiza reforzando as forzas políticas propias dese país, porque para Galiza non é importante simplemente que se diga que se aceita o dereito de autodeterminación. Tamén é importante non ser un espectador ante esa situación. Non ter a posición de, bueno, nos aceptamos que o povo galego se autodetermine e decida libremente, vamos a respetar o resultado, senón que para Galiza, desde o noso punto de vista, por suposto, que non considero que a verdade universal sexa posesión de ninguén, desde o noso punto de vista, o que é fundamental é que existan forzas políticas que comprendan que para o país é fundamental impulsar ese proceso, que é fundamental traballar codo a codo ca sociedade galega para reclamar a capacidade de decisión de Galiza sobre os seus propios asuntos, non limitarse a recoñecer un dereito democrático formal, senón ter unha actitude activa á hora de impulsar ese proceso. E iso só se consigue con forzas políticas propias, con forzas políticas soberanas, por moito respeito que nos merece a Esquerda Unida, que en outros moitos aspectos coincidimos. Ten sentido do humor, Francisco Jorquera? Eu creo que sí, creo que sí, inda que moitas veces o mellor non o demostre, porque son tímido, e esa timidez fai que o mellor en algúns contextos de unha apariencia de seriedade excesiva que non se corresponde ca miña realidade profunda. Bueno, que me coñece sabe que teño sentido. O decía que espero que teña sentido do humor, porque hoxe fixemos un off the record, que como lle chamamos nos esas contracrónicas que facemos, adicado precisamente a Francisco Jorquera. Imos velo. Off the record. Hoxe imos falarlles dun deputado galego chamado Francisco Jorquera. Un político que coñecemos dende o tempo suficiente para poder dicir con seguridade que é coherente consigo mesmo. Eu lembro, cando era cativo, que se decía que Galiza era despensa do Estado español. Agora, a maioría dos alimentos que consumimos son de importación. Pero dende a súa chegada ao Hórreo, estamos a descubrir que Jorquera é un deputado con moito carácter, sobre todo se non lle deixan falar. Moitas gracias, señor Jorquera. Xa está, señor Jorquera. Non ten a palabra, señor Jorquera. Pero
se os seus enfados son temidos, ainda son máis os seus dedos índices, as súas verdadeiras armas. Movimentos hipnóticos que parecen anticipar o lanzamento dun conxuro. Non se tome a vostede mismo por tonto, porque estaría admitindo que é tonto, señor Feijóo. Pero non todo é agresividade en Francisco Jorquera. Tamén é o parlamentario que máis apertas ten recibido na Cámara. Até o propio Emerich tivo que agarrar a man e dicirle: Paco, xa está ben. Pero non todo ten sido fácil para o portavoz do Bloque. Poden creernos se lles dicimos que a vida de Francisco Jorquera non ten nada de sinxela. Bueno, unha pequena broma que queríamos compartir procurar con vostedes. Procurar ter máis cuidado coa porta. Pero, pues, sí, efectivamente, que estaba ben asolado, que parecía que non estaba enterando do que pasaba. Está contento no Parlamento Galego porque pasou unha etapa longa no Congreso dos Deputados. Está satisfeito con ese salto a política nacional? Sí, vamos a ver, non me guiou a ambición en ese sentido. A mí me gusta falar sempre con total e absoluta franqueza. Sempre admitín que eu me sentía moi honrado de representar o Bloque Nacionalista Galego no Congreso dos Diputados e co traballo que ali estaba facendo. Sentíame cómodo, por moito que a política sexa casi por definición incómoda, non? Pero bueno, os compañeiros e compañeiras do BNG confiaron en min para esta nova etapa. Creo que me adaptei ben e síntome tamén pois moi cómodo no traballo parlamentario que agora estou desenvolvendo aquí en Galiza no Parlamento. Pois, Francisco Jorquera, moitísima sorte e moitísimas grazas por atendernos unha noite máis. Imos facer unha pequeniña pausa. A volta falaremos das cousas dos días, incluído ese misterio que cada día crece un pouquiño máis. Non sei se Jorquera ten algunha explicación do que está acontecendo cos famosos DNIs da infanta Cristina. Un fenómeno paranormal. Un fenómeno paranormal, absolutamente, porque cantas máis explicacións escoitamos, menos claro temos o asunto. A volta de publicidade.